Saudamos hoxe a Joaquín García e Mateo Fernández. Que tal? Moi bons días aos dous. Que tal, como estades? Moi bons días, estamos ben. Hola, Mateo, ¿no? Que tal? Joaquín, que tal? Moi bo día. Moi buenos días e muchas gracias por tenernos aquí. Pois esta tarde, gracias, como decía, ao impulso de Joaquín, vai estar Mateo, que pasou hai cantos anos, Mateo, polo Conservatorio de Culleredo, creo que 15, me decías, sí, non? Sí, efectivamente, hai 15 anos que deixei de ser alumno aquí de Joaquín. E, bueno, sensacións encontradas, non? Decir, a ver, que pasa por aí? Sí, de moita emoción, porque eu sempre supen que ia volver a casa, pero voltar a casa como puiden facelo que con traballo, pois é moi emocionante, a verdade. Alumno que tamén, pues, no seu momento, pasou polo conservatorio. Por que estudiaches música nun momento dado? Te o pedía o corpo ou que? Bueno, eu penso que estudiei música porque meus pais quixeron que estudara música, non? Quero dicir, non sei se eu tive moita influencia nesa decisión, pero logo estiven encantado e gustoume moito, así que non puido sair mellor. E por que o violonchelo? Tamén un pouco empurrado polas circunstancias ou porque foi o que máis era máis afín contigo? Empurrado polas circunstancias, totalmente, porque ti cando entras no conservatorio, digamos que hai un número de prazas e cada praza ten o seu instrumento e non pode elixir. Se hai 20 nenos que entran ese ano, os 20 non poden estudar violín. Neste caso o violonchelo foi a última, eu fun o último en entrar e así foi. E mira, fíxate, despois, pues, todo o tempo que remataches no conservatorio. Esta tarde vai haber un acto, como decimos, no que pues Mateo vai ser moi protagonista, porque vai a dar unha charla sobre ese tan cacareado eclipse que imos ter en agosto, non? Joaquín, que está un poquinho detrás, Joaquín, de organizar todo. Como foi organizar un acto como este? Pois moi bonito, xúntanse moitas cousas. Por un lado, o concerto de alumnos de final de trimestre, final de curso. Por outro lado, chamei a Mateo e dixenlle: ti que és doutor en astrofísica, por que non ves? Faz unha visita e nos explicas un pouco o eclipse do 12 de agosto. Por outro lado, temos un concerto moi bonito inspirado na Torre de Celas, un monumento que temos en Culleredo. E trata, ademais, un pouco de historia. Remontámonos á Guerra Irmandiña no 1467, cando ali había un castelo naquela época, foi destruído, e a peza que é original, a escribín na eu, está moi ben tocada e interpretada polos alumnos, que é unha pequena orquesta de corda que temos no conservatorio. E todo isto aderezado con un vídeo que fixen con inteligencia artificial, onde podemos ver a historia inspirada o máis realmente que puiden, en como foi destruída, a batalla, etcétera. Se xuntan moitas cousas esta tarde. O vídeo espectacular, porque acabo de ver un ratiño da metraxe que nos... Bueno, como fixeches eso, Joaquín? Pois con moita sorte. O tema da inteligencia artificial. Moito amor, moito cariño. Non quer decir que sexa tan fácil, é dicir, tille tes que dar as instruccións e paso a paso, non? Bueno, neste caso eu creo que o músculo pon a inteligencia artificial, a tecnoloxía e a paciencia e un pouco a traballo de artesán o poño eu, pero falábamos hai un reto que vivimos xa no futuro. Sí. Entón, con esas ferramentas que temos hoxe en día, é máis doado facer estas maravillas. Bueno, vivimos no futuro e uns nos adaptamos peor que outros. Eu sabes o que ti, neste caso do Mateo tamén, os adaptades ben. Hai outros que formamos un grupo dos que nos custa máis. Eso non é verdade. Bueno, Mateo chega hoxe, vai falar dese fenómeno do que logo falamos, pero tamén Mateo, Joaquín, vai un pouco a falar da súa experiencia como alumno do conservatorio. Neste sentido, sabía que o tema de pasar no conservatorio e como influiu despois era algo do que ti querías que falase hoxe, non? Sí, a verdade é que a educación musical é bastante descoñecida por moita xente, é unha educación realmente exixente, onde se aprenden moitas cousas a parte de tocar un instrumento, desde creatividade, disciplina, sacrificio, concentración, organización de mover, distintas persoas, grupos, traballar con distintas personalidades. Isto é parte da entrevista que lle vou facer ao señor Mateo, e que voulle preguntar de todo o que aprendeu no conservatorio, que puso en práctica
ao longo da súa vida en outras facetas. Mateo, como influiu a hora de despois poderte, aparte de elexir, no, o teu campo, non sería empurrado polas circunstancias xa o de doutor en astrofísica, non? Aí xa había vocación. Bueno, sí, nese caso sí que había vocación, pero bueno, tamén había un pouco de circunstancias, porque, por exemplo, aquí en España para facer a tese, ti podes facer a tese sen cobrar por facela, digamos, con autotraballo ou con outras fontes de financiamento, pero no meu caso eu fixen a tese cun contrato do Ministerio de Ciencia para o meu traballo era facer a tese, non? Entón o entregable final é facer a tese, e esos contratos hainos que son para que fagas ti a tese no que ti queiras, digamos, que tes liberdade para elixir o tema, e hai outros nos que non, nos que o contrato xa ten un tema predefinido e tes que ser ti o que traballe nesa liña e finalmente presente unha tese nese tema. A miña era o meu contrato era destes últimos, entón eu tive moita sorte de conseguilo, estou moi agradecido, pero sí que é certo que non era a miña primeira opción de tema. Probablemente tería feito a tese de outra cosa se eu pudera ter elixido. Sin spoilers, porque esta tarde vai a facer unha interesantísima entrevista ao propio Joaquín, pero así, para plantexar e agarrar a xente, darlles alicientes, e deixarlles así para que vayan pola tarde ao acto, que te aportou ter pasado polo conservatorio e ter estudiado música para logo seguir a túa carreira, neste caso académica? Sí, eu penso que de todo o que dixo Joaquín, que fixo un resumo bastante bo, penso que o principal é a disciplina. Eu penso que a música é prácticamente o único, bueno, quizáis o deporte, tamén un pouco así, o deporte, falo de deporte de alto nivel e estas cousas, penso que a música é a única actividade na que tes que traballar, estudar todos os días. En música estás un fin de semana, 3 días sen tocar o instrumento, sen practicar, e perdes prácticamente todo o que levabas traballado o resto da semana. E penso que esa disciplina de traballar no día a día, de ensaiar, a que logo utilizas, digamos, para facer investigación, para logo sacar vos réditos da formación universitaria. Ser consciente de que tes que traballar todos os días, de que non chega con 3 días antes do exame poñerse a estudar, que ás veces para outras cousas pode chegar a ser suficiente. Teño que preguntar, te van a preguntar moitas cosas esta tarde, por que este eclipse tan especial? Bueno, este eclipse é tan especial porque é un eclipse total de sol. Os eclipses en sí mesmos non son especiais, ou polo menos non son extremadamente especiais. Tivemos xa eclipses en 2005, penso, 2006, 2013. Hai eclipses todos os anos, digamos. O que fai moi especial este eclipse é que é un eclipse total. O resto adoitan ser eclipses anulares, eclipses parciais, nos que non chegan a coincidir exactamente a Lúa e o Sol no mesmo sitio do ceo e co mesmo tamaño aparente. Que quere dicir isto? Que neste eclipse vai haber unha parte que chamamos totalidade do eclipse na cal o Sol vai quedar completamente oscurecido ou tapado pola Lúa. E imos poder ser capaces de ver a parte máis exterior do Sol, que xa non ten forma de esfera, que empezamos a ver como fogo, non? Llamaradas, que adoitan chamarse en máis especificamente. Entón, esa parte que únicamente vai durar uns 70 segundos aquí en Culleredo é a parte que é moi especial deste eclipse e que adoita ser moi complicada de ver. Por exemplo, en España a última vez que puido verse iso foi a principios do século XX, hai máis de 100 anos. E probablemente tardaremos o ano que ven hai outro eclipse no sur, pero só será visible desde o sur de España, e penso que é tamén total, pero tamén vaise ver desde unha parte moi pequena de España, Ceuta, Melilla e o sur de Andalucía. Que din que aquí é un balcón excepcional para ver o eclipse de agosto, non? Sí, Galicia sería, Coruña, Culleredo, Ferrol,
a Mariña Lucense sería o mellor dos mellores sitios xunto con Asturias, se non fora porque somos os sospeitosos de ter mal tempo incluso en agosto, non? Bueno, esperemos que en agosto non nos fallen as nubes, non? E que non estean. Claro, pero se non fora por iso é o mellor sitio onde ver o eclipse, porque é onde ocorre máis cedo, enténdase cedo por la hora solar, non a hora que vai marcar o reloxo, e o sol vai estar máis alto que, por exemplo, en Soria ou en Baleares, onde tamén van a ver o eclipse. Que ocorre? Que en Baleares, mentres que nos imos ver a totalidade en torno ás 8:30 da tarde, ali será máis tarde, será será máis tarde no tempo solar, digamos, non? Entón van ver o sol xa máis preto do horizonte, vai ser máis difícil de ver, etcétera, etcétera. Bueno, e con moita precaución, eso sí, porque imagino que tamén... Sí, tamén na charla desta tarde imos falar de medidas de seguridade que hai que tomar para ver o eclipse. Hai que utilizar gafas de eclipse, por exemplo, aínda que usemos gafas, non observar máis de 30 segundos seguidos o sol, porque, bueno, as gafas non son tampouco un aparato... garantía, ¿no?, de todo. Bueno, son garantía de que non te vai pasar nada se miras o sol, pero non son tampouco para que se o eclipse dura 2 horas, estes as 2 horas cas gafas mirando o sol sen parar. Bueno, pues... Entón, tamén métodos de observación indirecta, que basicamente consiste en pois poñer algo que teña un oco, adoita ser unha caixa, en fronte do sol e ver a sombra que proxecta ese oco, non? Pero, bueno, o principal que eu penso que moita xente utilizará é o das gafas, porque están de moda, son relativamente fáciles de conseguir. Pois moito cuidadiño, evidentemente. Bueno, pois isto vai ser un dos puntos fortes do acto desta tarde, a presencia de Mateo e esas experiencias como exalumno do centro e, bueno, pois a súa tamén capacidade profesional para explicar este fenómeno tan especial como o eclipse. Pero decía antes Joaquín que, bueno, pois o acto vai ser moi musical, evidentemente. Decías que primeiro vai haber un concerto de cello e de piano, non? Así é, temos no conservatorio dos rapaces que son verdadeiramente uns fenómenos. O violonchelista Pablo Pose, que vai interpretar o concerto de Bottesini para contrabaixo. É unha pregunta moi boa, por que un violonchelista toca un concerto de contrabaixo? Pois é unha historia entre eles, que de momento creo que só son amigos. pero Alessandra propúselle a Pablo tocar o concerto de contrabaixo, non sei moi ben por qué, lle apetecía, e Pablo dixo que sí, o van a interpretar. Isto é unha cosa moi pouco habitual. Por outro lado, despois, é a peza de Torre de Celas, que estou vendo que tes aquí unha réplica pequeniña da Torre de Celas nunha estantería. Sí, porque é un dos mira, é un dos regalos que se adoita facer. Esta non tanto, porque a que se regala moito cando hai algunha visita a Culleredo só de ser unha de tipo desta de sargadelos de cerámica, sí, ¿no? Que máis é diferente esta é con un material non tan noble, pero é máis quizáis máis fidedigna que a torre, ¿no? Sí. Esta que temos aquí no estudio. Estamos explicando un poquinho a audiencia en directo que cosas temos aquí na radio, ¿no? Temos que facer un podcast por YouTube. Sí, efectivamente. Televisión de Culleredo. Vamos a poder ver en este vídeo, que seguro que é espectacular, estou viendo un cachiño antes, e, bueno, un esforzo grande de Joaquín, pero que vídeo é como unha película, ¿eh? Sí, estamos ali, na Revolución Irmandiña. Tal cual, o vídeo sale o antigo castelo de 1467, unha morea de xente armada, berrando ao pueblo castelo, e non vou decir máis, porque senón xa conto todo. Aí non tiveches que facer casting para os extras, ni nada, non? Pois non, a inteligencia artificial é moi guiadiña. O que ti lle dis, o fai. Bueno, e neste caso vai haber ese concerto que decías tamén da orquesta de corda. Non podemos nomear todos porque son casi 10, non? 8. Son 9, exactamente. Son 9. Son exactamente 2 grupos. Un para a primeira parte da torre e un para a segunda parte, onde é outra sorpresa. Agardamos a moita xente o esas 8 da tarde. Por certo, canto te levou crear todo isto? Xa non falo do vídeo, falo da propia peza, non? Porque eso leva un esforzo creativo, leva moito traballo detrás, non é só esperar a que veña a inspiración, senón que o arte e a música levan traballo detrás. É traballo do que gusta, o sea que para min non é traballo.
Podo dicirte que levoume moito máis o vídeo que facer a Sí. peza. A peza fixen exactamente o sábado e o domingo antes de Semana Santa. Porque os rapaces foron de vacacións e antes de ir de vacacións dixe, un momento. Así fácil, un momento. Vos enviar por emails ao traballo do todo o próximo trimestre e xa cando volvamos despois de Semana Santa xa estamos en marcha. E a fixe o sábado e o domingo. Pero xa simplemente. tiña esa idea aí, estaba na cabeza ou... Sí, porque o segundo trimestre o conservatorio funciona por trimestres. Sí. Ata Navidade, ata Semana Santa e agora ata verán. No segundo trimestre fixen algo moi similar. Resulta que o ponte que todo o mundo chama o ponte romano onde está Paraugas, foi destruído por Napoleón cando España foi invadida por Napoleón. E xa no segundo trimestre fixen un ciclo de 4 pezas inspiradas en como chegaron os franceses e os ingleses que escapaban dos franceses voaron a ponte. Fixen outra peza da batalla de Elviña, a famosísima batalla de Elviña. Tamén fixen vídeos con inteligencia artificial. Como foi o desembarco no porto da Coruña, que todos coñecedes, supoño, a famosa película de Dunkerque, como os ingleses están escapando en Dunkerque cara a Inglaterra. Pois esa historia é verdadeiramente... a ver, palabras feas e elegantes na radio. Vamos a decir pobre, simplemente comparado co que tivemos aquí en Coruña. Foron 4 pezas, moi bonitos, unha experiencia moi boa, pero eu estou decidido a superalo con que vamos a facer hoxe. E ademais temos a Super Mateo, o sea, que está garantizado isto. 8 da tarde. 8 da tarde, hoxe no auditorio do Conservatorio. Haberá alguén que o perda, vamos a esas persoas que non o perda, que lle decimos? Que cancele todos os plans e teña outros plans e veña, porque é algo que xa dixen a varios exalumnos que avisei e algún díxome, es que teño este, cancela. Ides proxectar o vídeo e vai haber tamén aí un personaxe que nos vai guiar e nos vai explicar moitas cousas, non? Me parece un xoglar. Efectivamente, cando acaba o vídeo temos un xoglar que vai cantar ou máis ben recitar un cantar de sexta da época, explicando os acontecementos históricos inspirados en... Bueno, inspirados non, fixen o máis realista posible. Son 6 estrofas, 5 son históricas e a sexta é a valoración de todo o que sucedeu. O espectáculo, vamos, os alicientes son un montón, por moitas razóns, así que esta tarde ás 8 pois temos a Joaquín García, a Mateo Fernández, bueno, a todos os colaboradores que van a estar presentes, que son un montón, xa escoitaron vostedes, hai moita xente aquí detrás para que este evento esta tarde pois mereza a pena visitarlo. E nos que estamos moi agradecidos porque Joaquín nos dera o toque, oye, por favor, hai que darlle difusión a isto. Todo o contrario, agradecidos son eu. E nos encantados de que por Radio Culleredo podamos pois axudar a que vaya moita xente esta tarde, que estea cheo, que non caiba máis xente, que non entren, que, bueno, que queiran ver o espectáculo. Mateo, moitas gracias, noraboa. Gracias a ti. E gracias por vir aquí a Radio Culleredo. Joaquín, vaya traballo aí detrás aí, Ningún traballo, un placer. Gracias por estar hoxe con nosotros. Moitísimas gracias. E nos seguimos aquí en Radio Culleredo facendo radio en directo.